Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xuño. O primeiro punto da orden do día é a toma de posesión como conselleiro de don Xosé Vázquez González, do Partido Bloque Nacionalista Galego. Recibida da Xunta Electoral Central a credencial expresiva de que don Xosé Vázquez González foi designado conselleiro do Concello de Rianxo por estar incluído na lista de candidatos e candidatas presentado polo Bloque Nacionalista Galego ás eleccións locais de maio de 2023 en sustitución por renuncia de dona Sarela Betanzos Freire e de dona Rosa María Fungueiriño Suárez, e presentadas as oportunas declaracións sobre bens de dereitos patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividade conforme ao disposto no artigo 75.7 da Lei 7/1985 de 2 de abril, proponse ao Pleno a toma de posesión do novo conselleiro previa promesa ou xuramento do cargo conforme á fórmula contida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril para posteriormente darlle posesión do cargo como conselleiro do Concello de Rianxo polo Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, que se achegue don Xosé. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Rianxo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Benvido de novo, ademais, que incrementamos os participantes xa en outras legislaturas nesta corporación, non está mal. O segundo punto da orden do día é a aprobación da acta do pleno anterior, a acta número 6/2026, de 28 de maio de 2026. Algunha cuestión sobre a acta? Sí. Boas tardes a todos e a todas as presentes, concelleiros, concelleiras, veciños e veciñas que nos seguen tamén dende o canal de YouTube. Darlle unha benvida especial a José o de Vázquez, novo concelleiro do BNG e compañeiro xa desta corporación. Benvido. Grazas, señor alcalde, por este turno de palabra e vamos intentar ser o máis precisos para evitar ese diálogo que tuvemos no pleno, no pleno Non vai haber diálogo, xa dixe no pleno anterior. Indíquenme, por favor, que cuestión está mal na acta anterior. Cóstame creer que haxa algo mal, dado que é unha acta gravada, pero en todo caso, se usted observou na gravación algo que non reflexe a realidade, indíquenos para que a Secretaría tome boa nota e se corrixa. En caso contrario, pasamos inmediatamente á votación. Por favor, indique con precisión que é o que está mal na acta gravada do pleno anterior. Intentarei ser o máis preciso posible, señor alcalde. Por terceiro pleno consecutivo, o Grupo Socialista vai votar en contra da acta e os motivos son moi claros. O primeiro é porque non recolle adecuadamente cuestións trasladadas formalmente por rexistro por este grupo municipal relacionadas co desenvolvemento da sesión e do acceso á documentación dos expedientes anteriores. Presentamos por rexistro un documento en conforme á documentación do pleno anterior se presentou ás 8 da mañán 08. Non había 48 horas para poder obter a información necesaria para facer a valoración en pleno. E non se recolle, presentamos por rexistro, ademais que se reflexara no expediente da acta, cousa que non aparece. O segundo, porque segue sen reflectir de maneira fiel parte do debate producido neste pleno. Segue sen haber respostas por parte de alcaldía a todas as cuestións que se lle presentan. E terceiro, e creo que é o máis grave, porque na acta digital desaparece parte da intervención da veciñanza, eliminando do rexistro oficial unha participación que efectivamente foi real. Para nós, as actas non están a resumir o que pasa no pleno e non sabemos se foi por error ou por decisión de alcaldía se omite ese punto que aparece ademais reflexado na acta. Co cual, señor Bustelo, non nos queda máis que por terceiro pleno consecutivo dicirlle que este grupo vai votar en contra da acta. Poden votar o que estimen oportuno, faltaría máis, o que non poden, desde o meu punto de vista, é crear dudas sobre o que recolle ou non unha acta, que, insisto, é unha acta gravada, que se emite, un pleno que se emite en directo e que queda unha videoacta de todo canto aquí acontece. Por tanto, poñer en duda que o que está grabado reflexa ou non reflexa o debate que aquí tivo lugar. Señor Bustelo, non hai debate, porque, estou mira, falando eu. Dixémollo, estou falando eu. Xa sabemos que vostede é o alcalde. Eu. Xa nos lo dixo ben claro. Estou falando Pero a cuestión eu. non é esa. A cuestión, señor Bustelo, é que a acta está cortada. Estou falando eu. Non aparece reflectado os rogos e preguntas da veciñanza. Estou falando eu. Fago a favor, empeza cedo hoxe xa, faltándolle ao respeto ao que preside o pleno. Estou falando eu. A acta é unha videoacta, está gravado todo o que aquí acontece, por tanto, paréceme difícil que non recolla a realidade do debate que aquí se dou, tal e como vostede expuxo. A maiores, a acta recolle de principio e fin o pleno. Como xa se ten trasladado en múltiples ocasións, as intervencións, unha vez que remata o pleno, as intervencións que fai as persoas aquí partícipes son a maiores do pleno. O pleno non inclúe as participación de veciños e veciñas. A participación de veciños e veciñas ofrécese aquí, hoxe temos un público amplio e ao acabar o pleno poderán expresar o que estimen oportuno sobre o que aquí se fixo, sobre o que fai este goberno ou sobre calquera outra consideración. Pero esas intervencións non forman parte do pleno da corporación. É unha consideración que este pleno desde fai moitos anos ten coa veciñanza que aquí participa e desexo ademais que así sea. En todo caso, voulle dar a palabra ao secretario que pedía tamén para comentar bueno, para dar contestación ao que vostede dixo. No, simplemente decir que a acta faina o secretario. Vale, non a fai outra persona. Entonces recollerá o que pasa na sesión. Non ten por que recoller o que unha persona en concreto di que ten que recoller a acta. Señor Bustelo, gustaríame que entrara vostede na acta, entrara na páxina 25, no punto 11, rogos e preguntas, e aparece redactado de forma textual, deliberacións. As intervencións desta sesión están incorporadas. Punto 11, rogos e preguntas. As intervencións desta sesión están incorporadas á acta multimedia que consta no expediente electrónico con número e identificado pola pegada digital. Reflexado. O vídeo gravado durante a sesión do que se extraeu o son incorporado ao expediente está asemade disponible para o público na URL e aparece a URL. Gustaríame que pincharan, que entraran e que alguén, bueno, pois verificara que o punto 11 de rogos e preguntas donde a veciñanza expresou as súas cuestións, pois aparece reflexada. Moitas gracias. O que acaba de comentar ahora, xa lle din contestación na miña intervención anterior, o que pasa é que non me estaba facendo caso, estaba facendo outras cousas, e ademais, se quedara algún tipo de duda sobre o que eu estaba dicindo, creo que o secretario foi bastante claro. Quen fai acta é o secretario, recolle nela, por tanto, o que a legislación marca é o que o secretario estima oportuno e non o que estima oportuno calquera outra persoa das que aquí estamos, nin siquera o alcalde. Por tanto, entendo que non hai moito máis debate, usted quedan, se non me falla ahora a memoria, que quedan por diante 8 plenos ordinarios, pode vostede votar en contra de todas as actas, está no seu dereito, pode vostede facer en cada pleno próximo o teatrillo este que fai ao principio de cada un deles, o que non pode, desde o meu punto de vista, é poñer en duda se a acta recolle ou non a realidade do que aquí acontece. É así, o secretario así o ratifica, por tanto, non hai moito máis debate que eu poida darlle. Pasamos, por tanto, a votar o punto. Votos a favor da acta. Rianxo en Común, Partido Popular e BNG, votos en contra, Partido Socialista. Queda, por tanto, a acta aprobada. O punto terceiro é a dación de conta das resolucións da alcaldía e actas da Xunta de Goberno. Son as resolucións da alcaldía da 546 a 646, ditadas dende o 25 de maio ao 16 de xuño, e que se trasladaron xunto co resto da información desta sesión. E tamén se dá conta das actas da Xunta de Goberno, que é a acta 11 e a acta a 10 e a 11, que se corresponden coa sesión ordinaria do 21 de maio e coa sesión extraordinaria do 10 de xuño. E o punto número cuarto é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para a instalación dunha rede eficaz de hidrantes nas parroquias do Concello. Ten a palabra o portavoz do grupo. Grazas, señor alcalde. Van a facer bueno, un resumen para poder explicar cal é a proposta que traemos e ler de forma literal os acordos que propoñemos. A moción, evidentemente, é para a instalación dunha rede eficaz de hidrantes nas parroquias do Concello de Rianxo, como tamén acaba de expoñer o o alcalde. Presentamos esta moción co obxectivo prioritario de garantir a seguridade da veciñanza de Rianxo mediante a planificación e instalación dunha rede eficaz de hidrantes en todas as parroquias do termo municipal. Rianxo é un concello cunha vulnerabilidade territorial moi alta ante os incendios forestais, dado que a maior parte dos núcleos habitados están situados en zonas de interfase urbano-forestal. A falta dunha rede pública de hidrantes adaptada á realidade actual obriga ao servicio de extinción a afrontar graves dificultades loxísticas, perdendo un tempo vital no reabastecemento de auga. A ameaza non é unha hipótese, é unha realidade recorrente na nosa memoria. En marzo de 2019, o lume arrasou máis de 1.100 hectáreas entre Leiro, Rianxo e Asados, obrigando a desaloxos preventivos. Nas vagas de 2017 e 2006, parroquias como Araño ou Isorna sufriron episodios críticos onde a escasez de puntos de carga de auga dificultaron enormemente o traballo dos equipos de emerxencia. Máis alá da evidente necesidade loxística, estamos ante unha obriga legal. A Lei 3/2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia exixe medidas preventivas firmes nas zonas de alto risco, ZAR, nas que nos atopamos. A seguridade non pode depender da improvisación. As seis parroquias de Rianxo, O Araño, Asados, Isorna, Leiro, Rianxo e Taragoña precisan dunha cobertura equilibrada e planificada, priorizando os núcleos con maior exposición ao risco forestal e garantindo puntos de abastecemento accesibles aos servicios de emerxencia. Por todo isto, e para dar unha solución integral e con calendario concreto, o Grupo Municipal do Partido Socialista de Rianxo presenta para a súa aprobación os seguintes acordos. Primeiro, elaboración dun estudo técnico e inventario e instar ao Goberno local a que, en colaboración co Servicio de Extinción, Bombeiro do Consorcio Provincial da Coruña e Servicio de Prevención de Incendios da Xunta, elabore nun prazo máximo de 3 meses un mapa de necesidades que determine os puntos óptimos e de fácil acceso para a instalación de hidrantes en cada unha das seis parroquias do noso concello, priorizando as zonas de alto risco e a área de interfase. 2. Plan de instalación plurianual, deseñar un plan de actuación por fases para que a instalación gradual de hidrantes e así garantindo que contén con racores normativos e coa presión e caudal necesarios para o uso operativo dos servicios de emerxencia. 3. Partida orzamentaria e financiamento. Dotar de crédito orzamentario suficiente nas vindeiras modificacións de crédito ou nos orzamentos municipais para acometer a primeira fase do plan, así como solicitar formalmente financiamento á Deputación da Coruña e á Xunta de Galicia. Mantemento e sinalización. Establecer un protocolo anual de revisión, mantemento e sinalización dos hidrantes para garantir a súa plena operatividade e localización inmediata en situacións de emerxencia. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, BNG. Moi boas tardes a todos e a todas. Dar a benvida ao compañeiro Xosé Vázquez, que estou seguro que vén para enriquecer a corporación. Dende o BNG pensamos que a exposición de motivos desta moción é difícil de compartir e mesmo nos atreveríamos a dicir que resulta oportunista nun tema que non debería selo. Nun momento no que todo o país se enfronta a unha nova realidade incendiaria, non compartimos a imaxe que se pretende trasladar dun concello descoordinado ou inactivo. Rianxo conta cun plan de prevención de incendios, colaborou cos dispositivos da Xunta con convenios de limpeza de biomasa, coa policía local en tarefas de vixianza e mesmo cedeu unha parcela para a instalación dunha base operativa en Tea. Por iso, non podemos asumir esa exposición de motivos. Agora ben, centrándonos nos acordos, estamos de acordo en seguir mellorando e ampliando a rede de hidrantes, en coordinación con bombeiros e coa concesionaria de rede de abastecemento. Por iso, dende o BNG, vamos a votar a favor da moción. Iso sí, gustaríanos propoñer unha emenda, non un punto de acordo, un punto quinto, se non lembro mal, un punto quinto de acordo, que sería instar á Xunta de Galiza a cesión dunha motobomba de segunda man solicitada xa en numerosas ocasións polo Concello para reforzar a colaboración municipal na loita contra incendios. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, primeiramente, darlle a benvida a Xosé a esta corporación, que vai todo ben. Con respecto a esta moción, pois, bueno, aborda unha necesidade real do noso concello. A prevención dos incendios forestais debe estar por riba de calquera diferencia política. Rianxo ten sofrido incendios importantes e é evidente. Que contar cunha rede planificada de hidrantes pode mellorar a capacidade de resposta dos servicios de emerxencia. Ademais, a proposta comeza por un estudio técnico elaborado por profesionais de extinción para determinar as necesidades reais. Consideramos que é unha iniciativa razoable e, bueno, é imprescindible buscar financiamento de outras administracións e apostar pola planificación a medio prazo. Polo tanto, vamos a apoiar esta postura. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Benvido, Vázquez. Bueno, dende a nosa entrada no goberno lévase facendo unha intensa labor na prevención de incendios. De feito, temos un axente de policía que se dedica só a que se cumpran as franxas de protección, o cal o ano pasado xestionou máis de 300 expedientes, cun éxito de limpeza de fincas do 97%. No que vai de ano, leva preto de 200 expedientes, dos cales remataron coa limpeza de fincas ou co servicio contratado todas menos catro, que se pasaron á execución subsidiaria. A maiores desto, xestionou a contratación de 1.080 fincas nas parroquias priorizadas de Leiro e de Isorna. Tamén mantemos moi boa relación cos axentes forestais e incluso vamos facer estes próximos días outra colaboración para poñer operativo o punto de captación do Treito, que se unirá aos xa operativos do cruce de Cerqueiras co Vilar, o campo de fútbol do Araño, o campo de festa do Araño, o que hai no Río do Araño, o de Pastoriza, que este ano está adaptado para helicóptero, o de Vilas, o da área recreativa de Boín, o campo da festa de Isorna e o de Sestelo. Este ano tamén adquirimos unha cisterna con bomba de alta presión, cunha capacidade de 5.000 litros, para tirar con tractor, que é ideal para achegarse aos sitios donde non se chega coa motobomba ou de difícil acceso. E esta cisterna tamén estará disposta xunto coa motobomba de 4.000 litros de capacidade e co coche cisterna de protección civil no retén de emerxencia que se prepara para as épocas de alto risco de incendio. Con respecto á rede de hidrantes, é ben sabido que nesta legislatura levamos executadas, licitadas e propostas moitos proxectos para a ampliación da rede de abastecemento. Como exemplo, o último pos que se propuxo a ampliación da rede cara a Burata e cara a Capela. E aínda así é insuficiente para levar o abastecemento a todos os veciños. Polo que consideramos un imposible poñer un sistema de hidrantes nos núcleos do rural sen ter rematado a ampliación de abastecemento. Por todo isto, o noso voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Previamente debe, bueno, indicarse se inclúe ou non a emenda formulada polo BNG. Sí. Pasamos entón a votar a proposta con esa emenda formulada. Votos a favor da proposta. Partido Socialista, Partido Popular e BNG, abstencións, Rianxo en Común, queda, por tanto, aprobado o punto. O seguinte, xa fora da orden do día, por tanto, deberemos votar a inclusión deste e máis dun segundo punto fora da orden do día, é a aprobación se procede da ordenanza fiscal número 16, reguladora da tasa por dereitos de exame. Isto, bueno, como se deduce do conxunto do expediente, dos informes técnicos, así como bueno, dos informes técnicos en xeral, particularmente dos servicios económicos, a proposta emana destes servicios e emana, por un lado, o borrador desta ordenanza que, de aprobarse, someterase a preceptiva exposición pública, mas tamén da valoración de custos que os servicios económicos fan de procesos como este, que ademais vivimos recentemente, non? Entón, o que se propón é tasar estes dereitos de examen, non están a día de hoxe tasados no noso Concello, sendo, por tanto, o feito impoñible a actividade administrativa e técnica conducente á selección do personal funcionario e laboral entre as persoas que soliciten participar nas correspondentes probas de acceso ou de promoción aos corpos ou escalas de funcionarios ou ás categorías de persoal laboral convocadas por este Concello. Estará suxeito tamén á actividade administrativa e técnica para a selección de persoal funcionario interino e persoal laboral temporal mediante convocatoria específica para a confección de bolsas de emprego do Concello de Rianxo. Tal e como se recolle no anexo da proposta, a cota tributaria depende de cada un dos grupos, dende os 35 euros do subgrupo A1 ou persoal laboral equivalente ata os 20 euros do subgrupo E, E e D. dentro da escala, non? E ademais aplícase tal como se recolle unha reducción do 50% nas tarifas para aquelas persoas que figuren como demandantes de emprego. Por tanto, esta é a proposta que se formula dentro dos servicios económicos que asumimos e que levamos ao pleno para a súa aprobación se procede e despois a súa exposición pública polo prazo que dita a normativa. Por tanto, votamos a inclusión, abrimos un turno de debate e despois votamos a proposta. Votos a favor de inclusión. Queda aprobado por unanimidade. Abrimos turno de intervencións. BNG. Pola nosa parte, dende o BNG vamos a votar a favor, parécenos lóxico como pasa en outros concellos da Redonda. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Consideramos que esta ordenanza introduce unha regulación razoable e homologable ás existentes en outras administracións. A taxa responde ao custo administrativo que supón organizar un proceso selectivo e contribúe a unha utilización máis responsable dos recursos públicos. Ademais, incorpora bonificacións para persoas desempregadas con menores recursos, intentando compatibilizar a sustentabilidade económica coa protección social. Entendemos que o importante é que a contía sexa proporcionada xa que non supoña un obstáculo para acceder ao emprego público. Neste sentido, estaremos vixiantes para que a aplicación desta ordenanza non xere situacións de desigualdade e, se é preciso, impulsaremos melloras e exencións nas bonificacións. Vamos a apoiar este punto. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, sí, señor alcalde. Hoxe imos votar a prol desta nova ordenanza fiscal reguladora de tasas por dereitos de examen. Imos emitir un voto favorable por unha razón sinxela de xusticia fiscal e responsabilidade orzamentaria. Ata agora o Concello de Rianxo asumía o 100% dos custos de cada oposición ou concurso oposición. O informe económico de Tesourería demostra que organizar estes procesos supón un custo real entre 72 e 81 euros por aspirante. Coas cotas propostas de 40 euros, 30 e 20, que están perfectamente aliñadas cos concellos da nosa contorna, como Boiro ou Noia, imos acadar que se autofinancie case a metade de cada convocatoria, aliviando o gasto corrente do concello. Porén, o noso apoio non ten unha exixencia política clara. É dicir, este exercicio, señor Bustelo, de actualización fiscal non pode ser feito, non pode ser illado este feito de querer aprobar solo a ordenanza fiscal número 16. Debemos de poñer o foco de atención non únicamente en cobrar aos cidadáns que buscan un emprego público, senón que debemos poñer o foco de atención tamén en aqueles outros veciños e veciñas que están a pagar en base a outras ordenanzas, bueno, que debían de ser revisadas. Debemos poñer o foco, señor Bustelo, tamén nas ordenanzas das terrazas e, por suposto, na ordenanza número 12. E tomar a decisión de exactamente o mesmo que está facendo vostede agora, pois traela a pleno para ser modificada e que os veciños e veciñas poidan pagar os seus impostos en base a unhas cotas que están realmente adaptadas na ordenanza. Se hoxe aprobamos isto é por responsabilidade financieira co Concello, teña vostede a mesma valentía para actuar co resto de normas pendentes e protexer as arcas de todos os rianxeiros e rianxeiras. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos, por tanto, a votar a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E o seguinte punto, tamén fora da orden do día, era unha moción do BNG en apoio ás traballadoras do comercio de alimentación da provincia da Coruña. Expoñan brevemente de que vai para defender a urxencia, votámola e despois xa fan unha exposición máis tendida. Ben, pois a urxencia da presente moción vén motivada polos días de folga celebrados durante esta semana, pola afectación que esta situación está a ter sobre as veciñas e os veciños do noso concello e polo bloqueo existente na resolución do conflito por parte das empresas Gadis e Froiz. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a urxencia. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Continúe ca exposición. As traballadoras e traballadores do comercio e alimentación da provincia da Coruña manteñen nestes momentos un importante proceso de mobilizacións en defensa dun convenio colectivo digno, tras meses de negociacións sen avances significativos por parte da patronal do sector. Falamos dun convenio dun colectivo esencial integrado maioritariamente por mulleres, que durante a pandemia garantiu o abastecemento da poboación en momentos especialmente difíciles. Mentres a maior parte da sociedade permanecía confinada, estas traballadoras continuaron os seus postos de traballo, asumindo riscos e demostrando un compromiso exemplar co conxunto da cidadanía. Porén, a día de hoxe seguen padecendo salarios insuficientes que dificultan chegar a fin de mes, elevadas cargas de traballo e importantes dificultades para conciliar a vida laboral, familiar e persoal. A pesar do esforzo diario e dos beneficios obtidos polas grandes empresas do sector, moitas destas traballadoras ven como o seu salario resulta insuficiente para afrontar o incremento do custo da vida. A esta situación engádese o feito de que as condicións salariais do persoal do comercio e alimentación da provincia da Coruña son notablemente inferiores ás existentes na provincia de Pontevedra, onde as traballadoras e traballadores do mesmo sector perciben arredor de 2.000 euros anuais máis, sen que exista ningunha razón que xustifique a diferenza. Aínda que no noso concello non exista actualmente estabelecementos de Gadis ou Froiz, son moitas as veciñas e veciños de Rianxo que desenvolven o seu traballo en centros destas empresas situados na comarca ou concellos limítrofes. Por todo o exposto, solicítase ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: Manifestar públicamente o apoio e solidariedade do Concello de Rianxo coas traballadoras e traballadores do comercio e alimentación da provincia da Coruña e coas súas reivindicacións en defensa dun convenio colectivo digno. Remitir unha comunicación ás empresas Gadis e Froiz instándoas a retomar a negociación do convenio colectivo con vontade real de acordo dende os principios de boa fe negociadora, co obxectivo de alcanzar unha solución xusta que permite desbloquear o conflito laboral existente. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Moitas gracias. Dende o noso grupo imos a apoiar esta moción porque entendemos que as administracións públicas tamén teñen a responsabilidade de expresar o seu respaldo cando existe un conflito laboral que afecta a centos de traballadores e traballadoras, moitos deles veciños e veciñas do noso concello. Estamos a falar dun sector esencial que demostrou o seu compromiso en momentos moi difíciles e que merecen unhas condicións laborais dignas. O diálogo social é a mellor ferramenta para resolver os conflitos e por iso consideramos positivo que este pleno faga un chamamento ás partes para que retomen a negociación con vontade de acordo. Esta moción non invade competencias nin substitúe a negociación colectiva, simplemente traslada unha mensaxe de apoio á procura dun convenio xusto e equilibrado. Agardamos que as partes sexan capaces de alcanzar un acordo que mellore as condicións laborais e dea estabilidade ao sector. Imos a apoiar. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, eu creo que ha caído que neste pleno pois, se amose o que pasou nos plenos anteriores, donde os diferentes grupos pois, traemos mocións de urxencia, que é lícito que votedes, como xa se expresou moitas veces, a favor ou en contra, pero creo que isto demostra que as urxencias se poden xustificar e as prioridades quedan marcadas. A semana pasada, ou a semana pasada, perdón, o pleno pasado, o BNG votou en contra de defender unha urxencia donde se instaba ao Concello de Rianxo a executar unha serie de asfaltados, que, por certo, a día de hoxe están sin executar, co cual a urxencia pois xa quedará en segundo plano. E que demostra que os criterios cando se presentan as propostas ou cando os outros grupos presentamos as propostas son exactamente os mismos. Por qué? Porque o 19 de xuño xa houbo un concello que presentou esta moción. O día 22 de xuño xa houbo outro concello que presentou esta moción. E o día 23 de xuño xa houbo outro concello que presentou esta moción, Ares, Melide e Noia. Co cual, eu creo que sería interesante pois, que o partido do BNG pois, nos entregara en ese plazo pois, tamén unha proposta para poder debatila. Aínda así, votamos a favor da urxencia e votaremos tamén a favor da proposta. Dende o Grupo Municipal Socialista queremos manifestar o noso apoio ás traballadoras e traballadores do sector da alimentación, un sector esencial que sostén boa parte da actividade económica e social nos concellos. Compartimos a necesidade de avanzar cara ás condicións laborais dignas, salarios xustos e medidas que favorezcan a conciliación da vida laboral e familiar. Son reivindicacións lexítimas que merecen ser escoitadas e atendidas. Agora ben, tamén debemos ter en conta, en consideración, o papel deste Concello, actuando con responsabilidade institucional. A negociación colectiva ten os seus espazos propios e son as partes legitimadas quen deben alcanzar os acordos necesarios. Por iso presentamos unha emenda que mantén o apoio ás traballadoras e traballadores, pero centra a posición do Concello na defensa do diálogo social, da boa fe negociadora e do respeto ás mesas de negociación como instrumento fundamental para resolver os conflictos laborais. Se esta emenda é aceptada, evidentemente o noso voto será favorable. A nosa emenda é, como punto número 1, o Concello de Rianxo manifesta o seu apoio e recoñecemento ás traballadoras e traballadores do comercio da alimentación da provincia da Coruña, así como a súa lexítima aspiración de mellora ás condicións laborais, salariais e de conciliación no marco da negociación colectiva. O punto número 2, o Concello de Rianxo manifesta o seu respeto institucional polo marco da negociación colectiva e insta ás partes integrantes da mesa de negociadora a continuar o diálogo desde a boa fe, o respeto mutuo e a vontade de alcanzar un acordo que contribúa á mellora das condicións laborais e á estabilidade do sector. E un punto 3, dar traslado do presente acordo ás organizacións sindicais e empresariais representadas na negociación do convenio colectivo do sector da alimentación da provincia da Coruña. Moitísimas gracias. Bueno, moitas grazas, Rianxo en Común. Gracias, señor alcalde. Nada, nós todo o que se faga para axudar a mellorar as condicións laborais dos traballadores estaremos sempre a favor. Por tanto, o noso voto vai ser favorable. Bueno, moitas grazas. BNG sobre a emenda formulada. Sí, antes sí que me gustaría puntualizar un tema. Nós temos apoiado en diversas ocasións as urxencias que tedes presentado dende o PSOE, e hai algunhas que entendemos que están xustificadas e outras non, como pudo ser efectivamente esa do pleno pasado. Polo tanto, o noso dereito ao voto é o que é. E non, pola parte das enmendas do Partido Socialista, non imos a aceptalas. Nós creemos que debería ir así nesta liña que marca a nosa moción. Bueno, damos por feito de que existe boa fe negociadora, pero as traballadoras non é o que nos trasladan. Polo tanto, nós vamos a manter a moción tal e como está. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións. Partido Socialista. Queda, por tanto, aprobada a proposta e vamos agora xa con rogos e preguntas. Ten a palabra o BNG. Vemos nas novas da Xunta que se concederon 4 obradoiros de emprego para a mocidade e para a poboación en xeral na comarca. Como xa vimos no pleno anterior, a Rianxo só lle tocarían 4 prazas para xente moza. Solicitou o Concello de Rianxo algún obradoiro máis? Podemos estar pendentes de que chegue algún para persoas usuarias sen límite de idade? Cal sería a previsión para os arranxos na ponte de Tea? Falta algún madeiro na zona do castelo. Vai haber autobús ás praias este ano? PXOM, estado actual das xestións feitas en Costas e na Xunta para a súa aprobación definitiva, previsións da alcaldía ao respecto, hai algunha razón para non convocar a comisión de seguimento? Paso a rogos. Rogamos a restauración dos remos da Manuela, obra de Camilo Xeira, para que a teñamos completa. Rogamos tamén acondicionar ambas marxes do río Tea para recuperar o tránsito que se está facendo dificultoso pola maleza. No verán é unha zona moi utilizada pola veciñanza. O mesmo para o sendeiro da Torre ao Porto de Taragoña e a Ponte Beluso. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Vamos a comezar cas preguntas. Queríamos solicitar que información nos pode dar o Goberno Municipal sobre a situación do alumeado público no vial da Diputación da Coruña que permanece sin iluminación dende o inicio da presente legislatura. Estamos a falar no tramo da ponte de Catoira. É lamentable que ata a mitad da ponte, no tramo que pertence á Diputación da Coruña, o estado lumínico é pésimo e nulo nestes momentos. En cambio, no tramo da ponte de Catoira, que pertence á Diputación de Pontevedra, pois ten luminarias en bo estado e recentemente foron postas novas. Entonces, Quería saber si hai por parte do Concello se trasladou esta queixa á Diputación e si se vai facer algo nese sentido. Vai de pontes tamén esta pregunta. Na ponte do paseo sobre o río Tea, bueno, xa se ten traído a pleno varias queixas por todos os grupos políticos, bueno, e nós tamén en varias ocasións. Queríamos saber si se vai a actuar sobre a ponte peatonal que do paseo, porque o estado da estrutura carece, o sea, ten falta de actuación, dun mantemento axeitado, e as tablas que sustentan por onde se anda, pois, bueno, tamén carecen de mantemento, e hai un serio risco de esbaróns, de caídas e de risco para os viandantes. Sendo coñecedores o goberno municipal dos problemas de filtracións que afectan ao auditorio de Rianxo, queríamos saber que actuacións se teñen previsto para solucionar estas deficiencias e garantir a correcta conservación do edificio. Así mesmo, si existe algún calendario de actuacións ou partidas orzamentarias previstas para acometer estas obras de reparación e mantemento, ou se algún tipo de proxecto que avaliara estas deficiencias e estiveran cuantificadas económicamente. Pasamos aos rogos. Facemos eco das reiteradas queixas dos veciños e veciñas da Rúa do Hospital polo forte ruido que producen os rexistros da rede pluvial ao seu paso, polo paso dos vehículos. Rogamos ao Goberno municipal que revise esta situación e adopte as medidas necesarias para solucionar de forma definitiva este problema que afecta ao descanso e ao benestar da veciñanza. Tamén rogamos ao Goberno municipal que reforce as tarefas de limpeza, mantemento e conservación das papeleiras situadas nos distintos espacios públicos do Concello. Trasládanos que nalgúns puntos estas presentan un estado de conservación mellorable, polo que consideramos necesario realizar as actuacións oportunas para garantir a súa correcta utilización e contribuír á boa imaxe e limpeza dos espazos públicos. Tamén solicitamos unha actuación integral de limpeza e mantemento e conservación da aula activa do mar. Na actualidade, este espacio presenta un estado claramente mellorable, con falta de limpeza e elementos de madeira deteriorados e podres, zonas sen pintar, especialmente unha fachada lateral que ofrece unha imaxe de abandono impropia dun equipamento municipal destas características. Seguimos con temas de limpeza. Rogamos ao Goberno municipal que proceda á limpeza e acondicionamento e mantemento dos bancos situados na Praza de Padrón. Na actualidade presenta un estado de conservación deficiente, con abundantes restos, suciedade acumulada, o que evidencia unha falta de mantemento e dificulta o seu uso por parte da veciñanza. Consideramos que por tratarse dun espacio público moi frecuentado é necesario realizar unha limpeza en profundidade e establecer un mantemento periódico que garanta a súa conservación e dé unha imaxe coidada do noso concello. Tamén nos facemos eco das numerosas queixas trasladadas por veciños e veciñas que teñen as súas vivendas lindeiras con parcelas que se atopan sen limpar e cunha importante acumulación de maleza. Tendo en conta a época do ano na que nos atopamos e as altas temperaturas previstas para este verán, rogamos ao Goberno municipal que intensifique as actuacións de inspección e requirimento aos propietarios para que procedan á limpeza destas fincas, co obxectivo de reducir o risco de incendio e evitar <clears throat> problemas de salubridade e mellorar a seguridade e calidade dos nosos veciños. Tamén nos teñen trasladados varios veciños a presencia de roedores en distintos puntos do casco urbano de Rianxo. Tendo en conta a chegada do verán e as altas temperaturas, rogamos ao Goberno municipal que intensifique as campañas de derratización na rede de saneamento e alcantarillado, así como naqueles puntos onde se teñan detectado unha maior presencia destes roedores. É unha cuestión de saúde pública, entonces necesitamos que se actúe e que se actúe con contundencia. Último rogo, rogamos ao Goberno municipal que proceda á reparación e acondicionamento da zona de aparcamento situada diante do Polideportivo Municipal, xa que presenta numerosas fochancas e un firme en mal estado. É unha zona de moito uso, especialmente de aparcadeiro para os usuarios destas instalacións e tamén dos que nos visitan aquí ao casco urbano. Entonces, solicitamos que se leve a cabo unha actuación á maior brevidade posible para mellorar a seguridade, a accesibilidade e o estado xeral deste espazo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Procedemos a facer a lectura das preguntas enviadas por rexistro. Como punto número 1, cal é actualmente o período medio de pagamento a proveedores do Concello de Rianxo e cantas facturas de exercicios anteriores permanecen pendentes de pago? O punto número 2, relativo ao PXOM, en que estado de tramitación se atopa o PXOM de Rianxo e cal é a previsión para a súa aprobación definitiva? A terceira pregunta, relacionada coa Biblioteca Municipal, cal é a data prevista para a apertura da Biblioteca Municipal no Pazo de Martelo e, así mesmo, por que non se están cubrindo as ausencias do persoal cando estas impiden o normal funcionamento do servizo? O punto número 4, relativo ao mantemento e limpeza viaria e o uso de instalacións deportivas municipais. Dispón o Concello de Rianxo dun plan de mantemento e limpeza de vías, espazos públicos e instalacións sociodeportivas e, en caso afirmativo, cando se prevé a súa publicación. Considera o Goberno municipal axeitada a cobertura actual de limpeza e mantemento en todo o termo municipal? En relación co uso das instalacións deportivas municipais, que criterios obxectivos regula o Concello para a autorización de adestramentos e actividades en pabellóns municipais, especialmente en relación coa presencia ou ausencia de persoal de conserxería? Para contextualizar un poquiño esta pregunta e que nos poidan entender a xente que nos ven nas súas casas e os aquí presentes, o que se está facendo é que haya determinados clubs, asociacións, empresas ás que se dá as chaves, pois sin ese criterio de que exista conserxe nos espacios deportivos e, en cambio, a outros clubs que solicitan os espazos para facer a súa actividade, pois non se lle deixa, alegando que é necesario que haxa persoal en conserxería. Por tanto, ante esa disparidade de criterios, nos gustaría que nos aclararan cal é a situación real sobre o mesmo. O punto 5, referente a servicios sociais e atención temperá. Cal é a situación actual do servicio de axuda no fogar e cantas persoas se atopan en lista de espera? Respecto ao servicio de atención temperá, cal é a previsión de licitación? Creo que é unha pregunta reiterada pleno tras pleno, porque estamos esperando con ansias a ver cando chega esa licitación. Si vai ter continuidade unha vez rematada a actual subvención en novembro do 26. E a outra pregunta é, está garantida a continuidade da prestación do servicio durante o mes de agosto? A pregunta número 6, relativa, e xa reiterada, creo que no último ano e medio en todos os plenos, a ordenanza fiscal número 12. Fomos facendo preguntas de diferentes formas para intentar incentivar a este goberno a que trouxera, como fixo hoxe, ca ordenanza número 16 ao pleno, esa ordenanza famosa xa número 12, de entrada e saída de vehículos. E tendo en conta a resposta que vostede nos dou no pleno anterior, pois creo que é importante e acaído a seguinte pregunta. Tendo en conta que os servicios xurídicos municipais actúan con carácter consultivo, é dicir, a partir dunha consulta que en primeira instancia supoño que emitirá o alcalde, e a partir das directrices que se lle traslade. Entón, a pregunta é, solicitou a alcaldía algún informe sobre a aplicación da taxa por entrada de vehículos nos últimos 2 anos dende que se tería detectado a posible discrepancia na súa aplicación? Permítame, señor Bustelo, nós fixemos o traballo, xa o fixemos hai tempo, non esperábamos que nos dera esta resposta, pero nós sí que solicitamos un informe xurídico externo xa en aquel momento, en xaneiro de 2025. E as conclusións son claras. A vía de solución a este erro, que hai que admitir que é un erro, pois as dúas vías existentes son claras, ou que o Concello toma a determinación de modificala e aproveitar para refacer esa ordenanza que data, creo que da actualización do 2012, estamos en 2026 e eu creo que era un momento idóneo para propoñelo. E senón, a outra vía é que os afectados pois presenten as súas reclamacións, alegacións, aos recibos que se lle están pasando. Eu, si quere, enséñolle aquí o recibo dun veciño donde o criterio de pago aparece asociado a 3 metros lineales. Na ordenanza non aparece ese concepto, polo tanto, no noso informe hai dúas formas de solución. Confiamos que o alcalde solicite ese informe xurídico e que non obligue a oposición a ter que xuntar ese tercio necesario para solicitar o informe xurídico do mesmo. Con respecto ás preguntas aquí directas en pleno, presentamos por rexistro, como vén sendo habitual e ao longo desta legislatura, para intentar pois, non chegar ao pleno e facer estas exposicións largas, tediosas e cansinas para todos, pois presentamos unha serie de cuestións que esperamos que se resolvan en algún momento. Foron presentadas á Valedora do Pobo, advertímoslle que a resposta que se nos dou pois non nos vale, porque se din unha serie de situacións que non son verdades as cuestións que planteamos. Nós pedimos información sobre 7 fogas, é dicir, hai un informe tramitado con patrimonio para executar a parada de autobús en 7 fogas, sí ou non. Con respecto á praza de Abastos, o expediente 2023/G6/570 e fai referencia á actuación que fixo o Concello donde se vulnera o regulamento e a ordenanza municipal dese espacio. Eu creo que e non pedimos ningún informe, solicitamos que se nos presenten si hai algún informe ao respecto. Non estamos solicitando nós que nos emita ningún informe nadie. E seguimos insistindo que nos presenten esa factura sobre o proxecto de Vilas 1. Levamos un ano e pico esperando por esa factura, vostede nos está dando larga de forma continua. Bueno, pois nós seguiremos preguntando hasta que non la presente. Pregunta, en relación co lugar dos Loureiros, outro punto reiterado, donde a veciñanza pois, se sigue preguntando cando se vai a proceder a facer a recollida de aguas pluviais, cando se vai a proceder a facer o asfaltado, cando se vai a proceder a facer ese proceso de desratización e cando se vai a proceder a facer ese procedimento de limpeza de forma periódica. E asimismo, solicitamos información sobre en que situación se atopa o proxecto de Pedra Vixía. Vostedes presentaron un proxecto de 700.000 euros, creo que xa expuxemos en aquel momento pois, unha serie de consideracións que víamos oportunas, pero a pregunta é, falaron vostedes ca veciñanza e hai algún plan de actuación sobre ese proxecto de Pedra Vixía? Con respecto aos rogos, trasladámoslle ao grupo de goberno que hai, bueno, a veciñanza está intentando recoller firmas con respecto ao inventario municipal de camiños. Hai unha serie de documentos que se están circulando polo noso concello para recoller firmas para poder aprobar de forma definitiva ese inventario municipal de camiño. Unha cuestión que xera numerosas consultas e dudas entre a propia veciñanza. Por iso, rogamos que se informe ao pleno do estado actual dos traballos relativos ao inventario municipal de camiño, que se establezca unha planificación con prazos definidos para a súa elaboración ou actualización durante a presente legislatura e que se manteña informada a veciñanza dos avances e se facilite a súa participación no proceso. Entendemos que se trata dunha cuestión prioritaria que require un impulso decidido por parte do Goberno municipal. Rogamos sobre o uso dos locais. Solicitamos que se reforce de forma inmediata o control e a vixilancia dos accesos aos locais e centros municipais para evitar usos sen autorización. Ademais, proponse establecer un protocolo estricto de limpeza e revisión entre usos para garantir unhas condicións axeitadas de hixiene e mantemento. E, finalmente, pedímoslle ao Concello que aplique as responsabilidades e sancións correspondentes a quen faga un uso indebido ou cause daños nestas instalacións. Hai veciños que teñen reservados os seus espacios para poder facer as súas actividades, seguindo os cauces, ademais, que marca a nivel administrativo o Concello, e cando chegan a facer o uso dese espacio, pois se encontran con unhas situacións desagradables. Co cual, rogamos que revisen esas situacións, que actualicen os procedementos e os protocolos axeitados para que a veciñanza use os espacios realmente que ten asignados. Tendo en conta a demanda histórica cada veciñanza da Devesa e que agora tamén se suma a veciñanza de Somoza en Asados, que seguen sen dispoñer de rede de abastecemento de auga, rogamos ao Goberno municipal que priorice e impulse de maneira urxente a execución das actuacións necesarias para dotar a zona dunha rede de auga potable. Vimos insistindo ao longo desta legislatura que é de vital importancia que se solucione o contrato do servicio da xestión integral do ciclo da auga. Hai unha comisión que se aprobou, creo que xa hai 8 meses, e a día de hoxe está sin convocar. Eu creo que imos chegar ao final de legislatura e seguiremos falando desta comisión de seguimento. Tendo en conta as novas vías de financiamento que a Xunta de Galicia habilitou e as facilidades existentes para a contratación de socorristas, rogamos ao Goberno municipal que explique por que o Concello de Rianxo non opta por ampliar o servicio de salvamento e socorrismo a máis praias do municipio, por exemplo, as Cunchas, que debido á situación de correntes, pois sería unha playa que podría ter perfectamente este servicio, e por que non se inicia a prestación no mes de xuño. Considera o Concello que o resto de praias, entendemos que por non aplicalo por terceiro ano consecutivo, non presentan riscos suficientes para xustificar que se volva a implementar este servicio solo en Tanxil. E o último rogo. Levamos escoitando a veciñanza de Carballal, levamos escoitando en múltiples situacións que casi desde hai 3 anos pois a marquesina de Carballal está en elaboración. É dicir, un prazo que, sendo sinceros, pois comeza a resultar difícil de comprender para a veciñanza de Carballal. A estas alturas, despois de tanto tempo, algúns veciños e veciñas pois xa non saben o que se está proxectando, se é unha simple marquesina para que poidan estar, bueno, resguardados da intemperie no inverno ou do sol no verán. Están vostedes proxectando unha edificación con 3 pisos ou un chalé ou... É dicir, os veciños xa teñen medo de se vai coller esa marquesina na plaza. É dicir, os plazos de elaboración superan ampliamente o que sería razonable para calquer goberno. Falamos de casi 3 anos desa promesa. E a realidade é que a demanda pois, segue sen resolverse, alargando e en estado de elaboración. Rogamos ao goberno municipal que informe con claridade sobre o estado real deste proxecto, os trámites pendentes e a data prevista para a súa execución, para evitar que a veciñanza siga pensando que a futura marquesina, despois de tantos anos de elaboración, non vai caber na plaza de Carballal. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Por empezar xa polo chascarrillo, e ademais tamén para continuar co resto dos rogos que expuxo, non? Vostedes estiveron moitos anos no goberno, por tanto, espérase dun grupo que ten esa traxectoria que non só sirva de correa de transmisión dos chascarrillos, comentarios ou calquera outro tipo de exposición que poida escoitar na rúa, na taberna ou en calquera outro sitio, non? Debería tamén ter unha labor de filtro, de escoller o que é prioritario e o que non é prioritario e incluso tamén pois, ter a responsabilidade de trasladarlle á veciñanza o que supón pasar por un goberno que, aínda que vostedes non o fixeron, o seu grupo sí e ten longa experiencia neso e seguro, pídolle que non me interrumpa. E ademais teño que pedirlo en cada pleno, pídolle que non me interrumpa, vale? Pídolle que non me interrumpa. Á próxima vai ter que abandonar o pleno, vale? Sinto ter que estar todos os plenos ca mesma historia. Eu creo que é o que busca. Cada pleno, cando eu estou falando sobre calquera cuestión, ven vostede, bota a súa historia para que entremos nun debate, para ter o seu minutiño de gloria. Pídolle, por favor, que non me moleste ou senón vai ter que abandonar o pleno, vale? Moi ben. Seguindo con iso,. Nós, no pleno pasado, comentaba vostede nunha exposición ou nun debate anterior. Traía vostede unha moción de urxencia porque había unha serie de asfaltados que eran absolutamente prioritarios e tiñase que debatir a urxencia para executar inmediatamente. Ahora, o urxente é asfaltar os loureiros, porque é máis prioritario os loureiros que aqueles outros asfaltados que se poñían antes. Traese ao debate unha proposta, seguro que ten cuestións interesantes, aínda que xa se expuxo porque non a compartíamos, pero traes unha proposta sobre a necesidade de ampliar e favorecer como prioritario a ampliación da rede de abastecemento para crear unha serie de hidrantes. Pero, ollo, despois xa nos rojos o prioritario é a zona da Devesa e de Somoza. Quero dicir, di unha cousa, din a contraria, nun pleno para o seguinte, na parte do debate, na parte de rojos e preguntas. Por tanto, recóllense as necesidades, por suposto, moitas destas, ademais, non apareceron onte, nin antonte, nin fai 3 anos, vanse canalizando, vanse executando de acordo con ese plan que despois lle comentarei, de mantemento, de viais, etcétera, etcétera. De acordo, por suposto, co finito dos recursos e non podemos, por tanto, en cada pleno priorizar un sitio ou outro en según os comentarios que se vayan escoitando, desde o meu punto de vista, por suposto, non? Falaba vostede tamén das facilidades para a contratación de socorristas por parte da Xunta de Galicia, non sei que facilidades son esas. Desconozo que facilidades pon a Xunta de Galicia, porque nós levamos pedindo nestes últimos anos unha subvención para poder cubrir isto, xa que con fondos propios, como lle estou comentando, pois, non se pode estar a todo. A subvención que se nos dá é a mesma todos os anos e, por tanto, non nos permite nin ampliar zonas, nin ampliar meses. Facer eso require de tirar dos fondos propios e, por tanto, de traer de outras das partidas, ao mellor algunhas das que se comentaban. En todo caso, consíguese consolidar a presencia de socorristas nun dos nosos areais, un dos máis frecuentados, e eso xa é unha boa noticia, porque tampouco non sempre foi así, seguro que tamén o recorda, non? Falaba tamén do inventario de camiños, un inventario que tampouco non está encima da mesa desde onte, nin desde antonte, nin desde fai 3 anos. É un inventario de camiños que se aprobou de maneira inicial no ano 2016 e un inventario que ademais debe ser revisado, precisamente porque debe ser revisado a fondo durante os últimos plenos, creo que desde o comezo da legislatura houbo que traer aquí expedientes de investigación de titularidade de camiños precisamente porque a información, aínda a información máis actualizada, por tanto a extraída dese inventario de camiños, non nos dá pé ou non lle dá pé aos servicios xurídicos a extraer unha conclusión sólida e definitiva. Por tanto, con eses antecedentes, o que corresponde, desde o noso punto de vista, é abordar unha revisión dese traballo que se está facendo, pero que leva un tempo facer. Por tanto, seguimos traballando no asunto para clarificar esas cuestións e, ademais, en paralelo, a cuestión do PXOM que tamén salía por parte de varios grupos, non? Comentaba un proxecto que existe para Pedra Vixía, efectivamente, un proxecto ambicioso, elevado dende o punto de vista do seu orzamento e que buscaremos a mellor financiamento para levalo a cabo, ben de maneira integral, ben por fases como se fai en moitos outros sitios, non? Revisarei esas preguntas formuladas con anterioridade por rexistro, por se están contestadas ou non algunhas delas, ou para darlle a contestación máis efectiva. E en relación a outras preguntas que remitiu por escrito, en relación á pregunta primeira, eu descoñezo neste momento o dato, indicarei aos servicios económicos que llo remitan. A pregunta segunda tiña que ver co PXOM, insisto, tamén os outros grupos o formulaban. PXOM neste momento, creo que xa o teño trasladado, volvo a trasladalo, está pendente dun informe favorable de costas. Tivemos xa fai uns meses un informe desfavorable. Durante estes últimos meses o que se vén facendo é traballar con costas, mantendo distintas xuntanzas de traballo para chegar a un punto de entendemento e que a proposta poida coller un camiño certo cara á súa aprobación definitiva por parte da Xunta. A última xuntanza de traballo que mantivemos nese sentido foi positiva, eu creo que próximamente teremos boas noticias nese sentido e a partir de aí iniciará a súa tramitación para a aprobación definitiva na Xunta de Galicia e, por tanto, se todo vai ben, pois marcámonos un prazo non superior aos 12 meses para que a cuestión estea definitivamente resolta, non? En relación á pregunta terceira, por suposto, se abrirá esta instalación cando estea amoblada e con todos os seus libros de volta, unha vez que se leve a cabo o necesario traballo de expurgo. E ademais o que sinala tamén nesa pregunta non é correcto de todo. Hoxe mesmo empezou a traballar unha persoa para cubrir as vacacións da responsable da biblioteca, non? En relación á pregunta cuarta, estánse executando traballos de limpeza, estánse executando importantes traballos de mantemento. Pasado martes rematamos de rexenerar varios viais en Abuín, e estánse vendo pouco a pouco os resultados deste plan de traballo, non? Pero, como dixía antes, os recursos humanos e económicos son limitados, son finitos. Se non fora así, pois estaría xa todo feito de vez. E fala tamén, aínda que non entendo que non ten moita que relación co punto anterior, pero fala do uso de instalacións deportivas que se ven xestionando, autorizando, como sempre se fixo, seguindo a pé xuntillas as recomendacións dos técnicos do servicio de deportes, que fan un traballo fantástico neste sentido, non? E en relación á pregunta quinta, da mesma maneira desconezo o dato que pide, pedirei que llo remitan. A unidade de atención temperá sabe que está en fase de licitación, sabe tamén que xa se fixo un traballo anterior para licitalo que non se puido culminar, e no verán terá o mesmo funcionamento que tivo o ano pasado. E a pregunta sexta, xa vostede mesmo dicía que xa fixera varias veces, e da mesma maneira xa foi contestada varias veces, non? Comentaba, neste caso, o Partido Popular, a cuestión do alumeado público da Diputación na Ponte de Catoira, un asunto que ten salido xa en puntos anteriores, que nós temos abordado tamén con Diputación e que efectivamente está pendente de resolver. Tamén en algún pleno pasado comentábamos a necesidade de que esa ponte, unha única administración asuma a titularidade desa ponte. Seguramente eso axudaría, quizás non, pero a priori cabe pensar que axudaría a resolver con maior celeridade este tipo de problemas. Nós seguiremos traballando, trasladando tamén isto e tamén poñéndonos a disposición deste caso da Diputación para o que faga falta e resolver esta cuestión a maior brevedade, a poder ser antes do inverno próximo, non? Comentaba tamén, creo que tamén o BNG o facía, o que ten que ver co mantemento da ponte de Tea, que este inverno pasado veu acentuado o seu deterioro en algún punto, foi revisada a estrutura con técnicos externos. Esta mesma mañá estaba prevista unha visita que se traslada á mañá nese sentido. Buscarase acometer unha actuación á maior brevedade posible. Probablemente estemos falando dunha actuación bastante amplia e que incluso nos obrigue a desmontar a ponte para volver a montalo, aínda que bueno, para poder traballar cómodamente. Pero, bueno, en todo caso, como digo, estamos ás expensas de unha xuntanza de traballo que esperemos que se produza mañán e a partir de aí pois, poder xa clarificar un pouco os pasos a dar, non? Preguntaba tamén por os problemas de filtración no auditorio. Están bastante correxidos. Este inverno pasado fíxose unha actuación importante de sellado de varios puntos onde se detectou a entrada de auga e eso fixo ou permitiu corrixir prácticamente ao 100% a entrada de auga ao auditorio, que durante moito tempo viña deteriorando sobre todo os falsos teitos e outras partes do edificio, non? En todo caso, cabe tamén unha revisión máis en profundidade do tellado polas súas, bueno, pola súa feitura, e tamén se levará a cabo. Estamos últimamente priorizando o que ten que ver bueno, cos traballos de mantemento da parte interna do auditorio, todo o que ten que ver ca parte escénica e demais, que tamén estaba en algúns casos bastante desgastada, e vense facendo tamén un traballo importante nestes últimos meses, cambiando varas, cambiando frenos e cambiando este tipo de instalacións que desde que se abreu pois non se cambiaran, non? Tomo nota do resto dos rogos que se formulaban. Falaban tamén do tema das parcelas sin limpar, creo que o conselleiro neste caso contestou. Comentaba tamén o tema de bueno, traballo de contención de pragas, un traballo que está externalizado, que se fai, sobre todo que se concentra no verán, evidentemente, incluso esta mesma semana un punto. Detectouse en un punto, nunha aldea, detectouse unha presencia de pulgas, foise a actuar alí neste caso para evitar este problema. Estase un pouco vigilante de calquera situación dese tipo que poida xurdir, requírese a presencia desta empresa que se está ocupando do servicio e actúa, ademais dunha maneira eficiente. Entón, calquera sitio no que poida haber algunha cousa fora do normal, pois se nos lo trasladan inmediatamente os mandamos por alí. E tamén tomo nota do tema do que me comentaba do parking frente ao pabellón municipal. Está previsto tanto este parking como os situados na zona da Martela que se arranxen agora nestas próximas semanas, que se renove a capa de pavimento, non? E no caso do BNG comentaba tamén este tema da ponte de Tea que xa comentei, o tema do Peixón tamén, comentaba tamén o tema dos 4 obradoiros de emprego. No noso caso, pedimos, bueno, ratificouse no pleno anterior, non, ese obradoiro conxuntamente con Boira, con o Pobra, ese obradoiro de garantía xuvenil, que esperemos que nos concedan, eu creo que así será, e ademais presentamos xa tamén unha solicitud de obradoiro de emprego dual por nós mesmos. Estamos nun proceso de contestar a varios requerimentos que nos van entrando para correxir certas deficiencias na documentación. Eu espero que tamén poidamos contar con este obradoiro de emprego, como dicía na anterior pleno, non para levar a cabo ningún tipo de actuación, senón para formar, neste caso, a persoas desempregadas en ámbitos que ademais veñen tendo moita demanda. No caso anterior falábamos, no caso do pleno anterior falábamos de traballos de xardinería parecido, no caso do que temos en trámite, pola nosa conta, ten máis que ver con mantementos, con obras menores, etcétera, etcétera, non? Entón espero que tamén contemos con ese obradoiro. E tomo boa nota dos rojos, sobre todo, bueno, o tema de acondicionamento de sendeiros, están traballando estas semanas precisamente nesto, non? No caso da praia da Torre cara ao Porto estúvose traballando e continuarase cara ao río Tes. Antes se fixeron os da zona de Quenxo, de Tanxil, etcétera, etcétera, non? Por tanto, iremos dando conta dos traballos que se vayan levando a cabo nestas próximas semanas, que efectivamente tamén cando máis o demanda a vexetación, evidentemente. E creo que está todo abordado, non sei no público se alguén quere comentar algo. Non veño buscar ningún minuto de gloria, como vostede di. Vostede ten que pensar de que a ciudadanía nos podemos postular aquí nos rogos e preguntas, porque o ron non o quere vostede autorizar, non sei por qué. Prefiere que esteamos ao final de todo. Si eu non lle entendo por que non vocaliza, porque mira o chan, porque cando os demais interveñen vostede fai caso omiso, ni siquiera os mira. Eu, desde logo, si non o entendo, quero entendelo. E polo de pronto demostro que non o entendo. Me parece de moi mala educación que vostede me levanta a voz a min cando son maior que vostede, que estuvemos encerrados aquí, ademais, 360 días, que ademais levamos 9 anos con esta loita e non ni siquera vostede convocou unha comisión para o centro de día. Non vamos a deixar de vir aquí. Vamos a seguir vindo. Vir E cando non entendemos, están falando eu, por favor, teña un pouco de educación. Solo faltaría que tamén vostede regulara o desenvolvemento do pleno. Vostede pode vir aquí sempre que queira, vostede sempre que veña intervirá ao final do pleno, como sempre fai, haxa ou non haxa ron, calquera regulamento reserva o punto final para a intervención do público, non van intervir vostedes de primeiro en ningún caso, faino, pero vostede pode estar aquí sempre que o faga con educación, estando en silencio, permanecendo calados e caladas mentres o pleno fai a súa intervención. Ahora, vostede fai aquí unha exposición que ten que ser ou un rogo ou unha pregunta dirixida ao goberno. Se eu rogaríalle que vostede tuvera máis educación. Fantástico. E rogaríalle que vostede vocalizara e mirara os seus compañeros cando fala. Mire, eu teño educación. E segundo, rogaríalle que fixera unha comisión polo centro de día, que estamos Fantástico. fartos. Fantástico. Vale. Eu tamén lle vou rogar a vostede. Bueno. Eu teño a educación que boamente me puideron dar meus Non pais. lle oio. Diga. Fantástico. Como. Eu teño educación que obviamente me poideron dar meus pais. Eu aquí falo o mellor que podo falar. Se vostede ten algún problema ca miña dicción, ca miña facilidade para poder vocalizar, eu agradézolle a recomendación, buscarei, nese, si estimo oportuno, asesoramento nese sentido, pero vostede tamén lle rogo que faga o favor de respetar a quen está aquí neste momento. Antes non respetou a quen estuvo antes tampouco, porque eu estuve sentado noutros sitios e vostede facía intervencións neste sentido. Mire, eu que e bastante paciencia tuveron. Eu non vou ter tanta. Xa tuvo o seu minuto de gloria, déixeme falar a min, porque estamos nos rogos e preguntas. Non lle deixo falar nada máis, noso, o pleno está rematado. Sabe? O pleno está rematado e hasta aquí chegamos. Pase boa noite. Viva a democracia.